Bo día. Comprendemos o malestar do PSOE pola apropiación por parte do Concello do Porriño dunha parte das iniciativas publicadas no seu Facebook estes días atrás, cando a moción ainda ven para ser aprobada agora mesmo a pleno. Por outra banda, a moción do PSOE parecenos moi acaída, traballa a responsabilidade e a inclusión nas festas do Porriño e creemos que debe de ser ampliada a todo tipo de eventos que se desenvolvan ao longo de todo o ano. A responsabilidade traballa efectivamente a través da seguridade nas atraccións, non? Das festas, e a inclusión centrase en persoas con capacidades singulares, nomeadamente os TEAs, persoas con trastorno de espectro autista e outras capacidades singulares. Nós consideramos que realmente esta moción, a esencia desta moción é a contaminación acústica, porque tamén propón a reducción da pirotecnia, non? Ainda que creemos tamén que debe ser ampliada a máis sectores da poboación, que decir, non incide somente sobre a OSTEA, senón tamén sobre as persoas que teñen trastorno de atención e de hiperactividade e, por suposto, a moitos outros sectores da poboación. Cales? Pois a crianzas que non poden estar sometidas a ruido por riba do nivel de seguridade. Persoas maiores con algún tipo de doenza. Persoas traballadoras de fin de semana, que tamén as hai, que precisan descansar esas fins de semana tamén en festas. E por último, as persoas que son inmensa maioría, pois que temos irritabilidade cando se supera o umbral tóxico de ruido, que son 100 decibelios. Nos propuxemos hai 2 meses e aprobouse aquí na moción sobre a contaminación acústica no Porriño. Somos bastante sensibles con esta cuestión, con este tema, e aprobouse a elaboración dun mapa de ruidos que esperamos que se faga no primeiro semestre do ano. Con que obxectivo? Efectivamente, daquela falábamos dun plan de acción a 5 anos, pero a idea que me leva a miña cabeza é que realmente a contaminación acústica para este goberno é un problema menor.